aquel rumor de cántigas y risas, ir, vir, algarear, aquel falar de cousas que pasaron e outras que pasarán, aquela, en fin, vitalidade inquieta, juvenil, tanto mal me fixo que lles dixen, ibos e non volvás. Un a un desfilaron silenciosos, por aquí e por alá, tal como cando as contas dun rosario se espallan polo chan. E o rumor dos seus pasos, mentre se iñan, de tal modo extra min veo resoar, que non máis tristemente resoará, quizáis, no fondo dos sepulcros, o último adiós que un vivo aos mortos dá. E ao fin, soia que dei, pero tan soia, que hoxe da mosca o inquedo reboar, torradiño o roer terco e constante, e do lume o chichás, cando da verde ponla, o fresco subo devorando vai. Parece que me falan, que os entendo, que compaña me fan, e este meu corazón lles di tembrando, por Dios, non vos vayás. Que doce, mas que triste tamén é a soledade.